Bueno, bos días a todos. Moitas grazas aos medios de comunicación, moitas grazas aos membros da corporación, aos concelleiros, moitas grazas aos que teñen colaborado coa organización, tanto desde dentro do Concello como desde a empresa que nos ten botado unha man, señora Emilia. E moitas gracias fundamentalmente e principalmente a todos os integrantes dos restaurantes que se teñen sumado a esta iniciativa, que eu creo que é unha iniciativa que non é máis que tratar de buscar un camiño para recuperar e consolidar unha tradición gastronómica que nos facía singulares e nos facía importantes e nos sigue facendo importantes en Tui, e buscar unha vía que eu confío e estou convencido de que será acertada. Esperemos que teñamos a capacidade de mantela co esforzo de todos. Eu sei que non é fácil para os restaurantes, é unha aposta complicada. O Concello quere darlle un protagonismo moi especial porque, digamos que incluso a nivel de comunicación estamos poñendo a altura de San Telmo, é dicir, ainda que é parte de San Telmo, pero estamos dando unha relevancia na comunicación con unha presentación claramente diferenciada. No propio soporte gráfico publicitario das festas están indo ao mesmo nivel, compartindo espacio, e estamos dando un protagonismo moi importante porque entendemos que as festas gastronómicas singulares son un elemento dinamizador do turismo e da cultura fundamental, non? E máis en Galicia, non? E Tui ten esta gran sorte de estar vinculada coa tradición do meixón, coa tradición deste produto singular e excepcional, e temos que buscar a fórmula, e estamos intentando buscar a fórmula, colaborando con todo o mundo, para que isto se poida consolidar. Bueno, é un gran honor ter estas dúas grandes damas da cociña tudense preparando. Pois acabo de ter o privilexio de ser o primeiro en degustalas, e están realmente fantásticas, e espero que os tudenses e moita xente que se poida chegar a Tui pois poida degustar este produto ao longo de moitos días. Para min esa gran ventaxa de facelo nos restaurantes, que dá un percorrido moi importante de atracción da xente a Tui, incluso pois enlazando cunha parte importante, enlazando coa Semana Santa, o cual, desde logo, pois é un activo tamén importante para durante eses días, que son días de gran relevancia turística, traer xente a Tui, e despois continuar durante as datas propiamente ditas de San Telmo. E nos vamos a facer o máximo esforzo para que sexa un éxito e que o ano que ven podamos continuar e consolidar este apaixonante proxecto que é revitalizar a festa do Meixón. Moitísimas gracias.